Por onde empecei eu esta ponte? Eu empecei na guitarra, facendo uns acordes que manteñen a mesma nota principal, pero que varían a nota máis aguda do acorde, vale? Pois mirade, só guitarra e voz, vale? Un león asa ceibo, un minuto de silencio. Un sinte tocado en teclado que, vale? Entón, imos engadir o baixo, que fai dúas notas, pero a última, a mesma nota, pero unha octava por riba. O cliché máximo para un crescendo é un bo redoble de batería. Vale, e con voces. Un león asa ceibo, un minuto de silencio. E nas piden os restos, en su non hai premio.